permítanme que me dirixa en galego. Prometo que a través deste protocolo de colaboración aprenderei a falar unha lingua irmandanosa a que tanto cariño lle teño como é o portugués. Unha lingua noble, como a nobleza dos irmáns dos povos galego e portugués. Moitas gracias de verdade a todos os membros de Portugal e en especial a todas as aquí presentes, autoridades e responsables desta Asociación de Desenvolvemento Integrado Provelión. Para Queixumes dos Pinos, unha entidade que nos dedicamos ao mundo da cultura, a defensa da cultura popular galega, a verdade é que nos sentimos moi orgullosos de poder colaborar na difusión do patrimonio cultural galego e portugués, galego e miñoto, porque o que nos diferencia nos une. A cultura ten que ser un elemento unificador e de potenciación das raíces propias que non están só no pobo, están no corazón das persoas. E ese corazón das persoas é o que fai que, a pesares do que decía o primeiro interveñente, de que son momentos difíciles, de que pasamos momentos complicados, falaba, creo recordar, de que un momento moi delicado, despois de 30 anos, pero gracias a proxectos como este proxecto de Provelión, de desenvolvemento integrado e de cooperación interregional entre Galicia, Portugal, xerando sinerxias non só a través do folclore e da nosa cultura, sino a través de creación de proxectos comuns de dinamización rural, dinamización integral e promoción do emprego.